Deste tema me acordo que tiveramos un debate, en Luces, sí, que fora moi interesante e creo que moi necesario, porque creo que tamén hai que visibilizar o problema da falta de mulleres no espacio político. Eso é algo que hai que empezar a cambiar e que dé a resposta tamén a toda esa demanda social de que hai que rematar con esta sociedade machista, que hai que dar cambios. E me acordo que naquel debate había como dúas cuestións clave, non? Por un lado, referido á cuestión política, non? Por un lado, a necesidade de romper cos teitos de cristal, de que efectivamente o feito de que houvese mulleres en espacios de liderazgo, de visibilidade, era importante, pero tamén entendíamos que non era suficiente, non? Que aparte deso, que era un paso positivo, porque demostra que hai avances, tamén era necesario que esas mulleres tamén tivesen unha política feminista, non? Que non é simplemente a presencia de mulleres, é a presencia de mulleres que están dispostas a levar adiante un programa feminista, e eu creo que este pode ser o gran cambio que teñamos para no próximo goberno da Xunta. Bueno, vamos a intentalo. Está claro que ese sería un gran cambio, sempre cando haxa perspectiva feminista. Ti falabas dos teitos de cristal, eu sempre digo hai que denunciar os teitos de cristal porque están impedindo que moitas mulleres podan acceder a cargos de responsabilidade, pero hai que ver moito champegañento e ver esa gran masa de mulleres que sigue traballando en precario, nos peores condicións, con moitas máis dificultades, ou poñerlle tamén rostro a uns graves problemas que sigue tendo a nosa sociedade, como é a violencia machista, que me parece que é inasumible desde un punto de vista democrático, pero que aí está todos os días golpeando, asesinando, violando de un dereito humano fundamental, como é o dereito a poder vivir a nosa vida e ser mulleres e ser libres, e eso desde logo é un objetivo irrenunciable. Eu sí que creo que a política é un campo moi hostil ás mulleres, no sentido de que a política reproduce estruturas de poder e o poder é moi patriarcal, é moi machista. Con todo, é certo que no campo da política as mulleres fomos abrindo un espazo, as xeracións anteriores ás nosas abriron debates e espacios que favorecen que nós hoxe teñamos unha posición moito mellor que a que puideron ter mulleres que participaron en política nos anos 80, nos anos 90. Ahora que temos que usar a nosa presencia nas institucións para que realmente haxa un cambio nas políticas no que se refire a poñer no centro a desigualdade de xénero como un elemento no que temos que traballar para suprimir. Eu sei que isto non se vai a conseguir así tan fácil, porque non é tan sinxelo eliminar todas as discriminacións, pero sí que se pode priorizar a loita contra a violencia machista, sí que se pode garantir que vai a ser unha prioridade de todo o goberno as políticas de igualdade, sí que podemos ter unha nova lei de igualdade, sí que podemos facer porque haxa máis servizos públicos que axuden no ámbito da conciliación e da corresponsabilidade. Bueno, temos un amplo, moitísimo que facer, entre outras cousas, porque tivemos un goberno que se situou xusto do outro lado. Só hai que ver a política que fixo o PP ao longo destes últimos 10 anos, que eu digo é moi parecido ao que está facendo o PP e Vox agora en Andalucía. Aquí xa foron precursores hai 10 anos e, sobre todo, que eu creo que tivemos un presidente que é moi paternalista. A min, desde logo, non se me esquece o día en que me dixo aquelo de que eu estaba moi necesitada no Parlamento e que eso non xerara un debate maior tamén é un síntoma de como se naturalizan a discriminación de xénero. Eu creo que este novo ciclo tamén do feminismo que hai no último tempo, desa vaga que cada vez é máis forte, unha das grandes virtudes que ten é ser capaz de colocar dentro do campo do visible violencias que ata agora estaban normalizadas ou non se concebían como violencias, un montón de micromachismos que antes... Ou macromachismos, que é o micromachismo non dá para pensar. Pero é un montón de violencias que antes estaban normalizadas e no que agora as mulleres din, non, isto non o vamos a aceptar. E eu creo que aí hai un grande
campo de traballo para seguir avanzando. O feito de que de repente haxa unha multitude de mulleres unidas na rúa, reclamando igualdade, non? Implantándolle cara ao machismo, eu creo que eso marca en sí un antes e un despois na conciencia feminista do propio país e que sí ou sí ten que facer que algo se mova tamén a nivel institucional. Eu estou convencida de que toda esa forza, non, que expresa o malestar das mulleres coas políticas que nos queren condenar a desigualdade ten que de algún xeito eclosionar tamén no ámbito político. E claro, este 5 de abril nós temos unha oportunidade moi importante porque Galiza pode ter unha muller presidenta e feminista. Creo que necesitamos tamén de algún xeito empezar a demostrar que coas mulleres con conciencia feminista as cousas van a cambiar a mellor para as mulleres e para os homes.